Os equipos de emerxencias buscan 4 persoas desaparecidas tras a derruba dun edificio de 5 andares que estaba a ser rehabilitado no centro de Madrid. O sinistro deixou ademais 3 feridos, un deles grave. A menos de 24 horas da votación, o Goberno aínda non ten os apoios necesarios para a aprobación do embargo de armas a Israel. Podemos, o apoio clave, evitou de novo desvelar o sentido do seu voto. Junts, que en principio anunciara que votaría a favor, insinúa que podería non apoiar a iniciativa. A edición deste ano da Feira Conxemar reúne en Vigo empresas de 46 países. Ademais de para facer negocios, este evento busca ser o escaparate de propostas innovadoras que acheguen o peixe conxelado aos clientes máis novos. Boas noites, comezamos. Podemos mantén a súa ameaza de tombar o decreto do Goberno de embargo de armas a Israel que se debateu esta tarde no Congreso, aínda que non se votará ata mañá. Os morados, que como mínimo terían que absterse para que a medida saia adiante, acusaron o Goberno de facer electoralismo, co que consideran un decreto fake e exixíronlle que rompa todo tipo de relacións con Israel. Tamén Junts sementou dúbidas sobre o sentido do seu voto. Malia que anunciaran que ian apoiar o decreto, os cataláns consideran agora que cun proceso de paz aberto o embargo pode ser un erro. Aprovar-lo avui, just quan hi ha una possibilitat de pau a l'abast, pot ser un signe d'impaciència política? Pot ser un error? Señorías del PSOE y también al presidente Sánchez, aunque no esté hoy, dejen de hacer electoralismo barato con un tema tan grave como es un genocidio. Hagan de una vez por todas algo útil para pararle los pies a ese Hitler del siglo XXI que es Netanyahu. Rompan todas las relaciones con los genocidas. Sobre o caso Coldo, hoxe soubemos que o PSOE realizou máis de 80 pagos en efectivo a Santos Cerdán, o exsecretario de Organización Socialista durante 7 anos. Superaron os 30.000 euros e, segundo a información publicada, 11 deses pagos a Santos Cerdán cobrounos cando xa estou para a investigación por corrupción a Ábalos e Coldo. O PSOE comunicoulle ao Supremo tras a petición do instructor do caso, o xuíz Leopoldo Puente. Eses 30.000 euros foron, segundo o PSOE, en concepto de compensación por gastos aboados previamente polo entón dirixente socialista. Tengo aquí el propio informe de la UCO. Lo que queda claro y registrado es que no hay financiación irregular. No existe financiación irregular. Y desde luego todo el dinero del Partido Socialista tiene origen legal, está contabilizado. Siguen conociéndose nuevos datos y esto acredita que el PSOE de limpio no tiene nada. Vamos a ver hasta qué punto de suciedad hay dentro del Partido Socialista y cómo de arraigado está en el Gobierno, pero lo que demuestran todas estas informaciones es que limpios no están. O Congreso levantou parcialmente o bloqueo que mantiña e que impedía tramitar a lei impulsada polo Parlamento galego na que pide transmitir a Galicia a titularidade da AP9. O BNG atribúese conseguir que o Partido Socialista se mova para desbloquear o debate de transferencia da autoestrada do Atlántico no Congreso. O PP fala dunha victoria pírrica e o Partido Socialista considera que o primordial é a gratuidade e que o debate da transferencia pode abordarse máis adiante. O Consello de Ministros autorizou hoxe licitar por 14,5 millóns de euros a rehabilitación de 38 kilómetros da autovía A52 entre Agudiña e Cualedro. Os traballos van consistir, entre outros, na eliminación parcial e a reposición do firme actual. Un Consello de Ministros que aprobou tamén as primeiras axudas directas para a compra de lentes. Serán de 100 euros e poderán as pedir os menores de 16 anos. A ministra de Sanidade anunciou tamén a luz verde, o uso do cannabis con finalidade medicinal. O Plan BEO estará en vigor o que queda deste ano e todo 2026. Está dotado con preto de 48 millóns de euros. Con eles vanse conceder por primeira vez axudas directas para comprar lentes convencionais ou de contacto para menores de 16 anos. Serán 100 euros que as propias ópticas descontarán no momento da compra. A ministra explicaba a importancia de axudar cun gasto que moitas veces renuncian a asumir as familias con menos recursos. La miopía o el astigmatismo afecta hasta 1/3 de la población escolar y que sin esta corrección pues, nos podemos encontrar en un gran impacto en el aprendizaje, en el bienestar y en el desarrollo. Ver bien no puede depender del bolsillo de cada familia. O Goberno tamén aprobou o uso do cannabis con fins medicinais. A norma regulará como se fabrican os compostos e como se dosifica e administra. Só os poderá recitar un especialista e só se poderán tomar nos hospitais. A Axencia do Medicamento actualizará cada 3 meses
eses as enfermidades para as que estará indicado. De partida, o Goberno enumerou a esclerose múltiple, a epilepsia grave ou as náuseas e vómitos derivados da quimioterapia. O Goberno tamén endureceu as condicións para crear universidades privadas. A partir de agora será necesario un informe de avaliación e deberán ofertar un mínimo de graos e de alumnos. Conxemar converte Vigo na capital mundial do peixe conxelado, un espazo onde as empresas presentan as súas novas apostas para captar novos mercados. Susana. Nesta feira moitas empresas aproveitan para presentar os seus produtos máis novidosos, agora sobre todo enfocados a atraer a clientela máis nova que a que menos peixe consume. Por iso vense aquí moitos pratos prácticamente listos para consumir ou fáciles de cociñar que non requiran de tempo e esforzo e cunha apariencia de envasado máis atractiva. Na capital do mar, o reto é enrolar novos comensais. O consumo de peixe caeu un 30% en España en 10 anos. As empresas queren poñelo doado. Pues por ejemplo, como tenemos un salmón cocinado a baja temperatura, que directamente es abrir el packaging, ya está cocinado, no huele la cocina. Es producto que se prepara a microondas, está pasteurizado en este formato skin que conserva el sabor y las calidades mejor del producto. Pues se está haciendo un arroz negro con nuestra tinta. Y creo que ya acaba de hacer un fondo, o sea, una paella con nuestro fondo de paella. En Conxemar avanzanse tratos por millóns de euros. Corea acode por vez primeira en busca de bacallau. 바칼라오도 수입을 좀 하고 싶은데 바칼라오 가격이 너무 비싸고. Es que bacalao en coreano dice prácticamente lo mismo. Quiere importar también bacalao, pero el precio es un poco caro también. E as grandes empresas galegas botan redes en novos mercados. Cada vez estamos más diversificados, estamos ya vendiendo en 55 países, el negocio en Estados Unidos y Canadá, lo que es Norteamérica, sigue creciendo. Pero o sector sempre mira a Europa, agora contra o recorte de fondos para a política pesqueira proposto pola Unión. Necesitamos llevar a cabo la pesca del siglo XXI con barcos del siglo XXI, es decir, que necesitamos un esfuerzo inversor que necesita de algo más que inversión privada, también de apoyo público. Nesta Conxemar participan 797 expositores, ocupan todo o espazo do recinto feiral de Vigo. E precisamente un produto do mar levou unha galega ao podio español de investigación culinaria. Chámase Carmen Sánchez, é de Muros, e ela mesma recolle e procesa algas para elaborar pizzas e empanadas artesanais. O éxito chegalle despois de 12 anos de investigación. Asentamento no territorio rural e exemplo para as mulleres emprendedoras son só algúns dos aspectos que o Ministerio de Pesca valorou para outorgarlle á empresa galuriña de Esteiro este premio anual á excelencia, tamén pola defensa da sostibilidade. Pois as huevas póñenas nas algas. Vixía que en cada unha das especies quede garantida a reproducción. No seu pequeno obradoiro, limpa, deshidrata e moe. Investigou durante anos como incorporar as propiedades das algas a algo tan tradicional como a masa da empanada. Con esas algas fago todos os produtos, as empanadas, as pizzas e o pan. A esencia principal son os nutrientes que levan, sabes? O sabor, cos macerados, que se fai a masa nai, e aí ese proceso que facemos de extracción de principio activo, pois é o que lle dá o sabor, o que lle aporta a textura. Os nutrientes que ela é quen de extraer neses macerados investigaos agora un equipo do Clínico de Santiago, porque moitos pacientes con problemas digestivos atoparon alivio neses pans, pizzas e empanadas de algas. Carmen está orgullosa de ela só a conseguir un premio tan importante á innovación. Pero para mí tamén é moi importante os meus clientes que durante tanto tempo estiveron aí. Carmen, sigue que tes un bo produto, e brindo o premio tamén a eles, porque por eles sigo aquí, porque quixen tirar a toalla moitas veces. Agradeceu tamén a porta aberta polas empresas galegas que traballan desde hai décadas con algas a nivel industrial. A economía galega avanzou 2,5 puntos no segundo trimestre impulsada polo consumo dos fogares e os investimentos públicos. O Foro Económico de Galicia fala dun crecemento sólido e prolongado, sen os desequilibrios de outras épocas. Galicia crece en el trimestre al 2,5%, Europa lo hace al 1,6%. Es decir, el diferencial es grandísimo. Es un crecimiento prolongado, constante, sólido, que nos va permitiendo converger con los promedios europeos.
Na Coruña avanzan as obras do novo Chuac. A derruba do Hospital de Pacientes estará completada antes de rematar o ano, un paso necesario para executar os accesos do novo hospital. Tamén progresan os traballos da nova torre polivalente que acollerá a sede administrativa. A actividade hospitalaria mantense en todo momento malia estas obras. A Xunta investirá preto de 500 millóns no novo Hospital da Coruña, dos que xa están en execución 85. Os xulgados de Santiago estrean sala de espera para menores. Reformouse para facela máis amable e máis adaptada ás necesidades dos rapaces que teñan que acudir á sede xudicial por asuntos penais ou de familia. O proxecto foi deseñado pola Fundación Andrea e autorizado pola Xunta. É un espazo seguro con recursos específicos para os máis pequenos. Hoxe é 7 de outubro, 2 anos dende os brutais ataques terroristas de Hamas a Israel que desencadearon a ofensiva israelí contra a Franxa de Gaza. Milleiros de mortos despois, o Estado hebreo e Hamas continúan as conversas para acadar unha paz a que urxe a comunidade internacional. En Tel Aviv, seguindo os actos deste segundo aniversario, está Marcos Méndez. Os corazóns de todos os israelíes están hoxe en Gaza, onde ainda hai 48 reféns secuestrados por Hamas. Os actos para conmemoraren este segundo aniversario da masacre cometida por Hamas comezou ás 6:29 da mañá, a hora na que os terroristas entraron en Israel. Comezaron na zona onde se cometeron as principais masacres e rematan con este acto central agora mesmo en Tel Aviv. Dicíamos que os corazóns están en Gaza, pero tamén están pensando dignos nesas conversas que se están a levar a cabo en Exipto e que aquí desexan fructifiquen axiña. O 7 de outubro de 2023 non era unha data calquera, cumpríanse 50 anos da Guerra do Yom Kippur. Ese día Israel sufriu o maior ataque da súa historia. Era a Operación Inundación Al-Aqsa. Para desviar a atención do exército israelí, Hamas lanzou uns 5.000 misis contra o territorio israelí. E ao mesmo tempo, uns 2.000 membros de Hamas iniciaban un ataque en distintas poboacións preto da Franxa de Gaza. Atacaron un festival de música. Alí asesinaron a máis de 350 persoas, houbo centos de feridos e moitos dos asistentes acabaron secuestrados. O ataque de Hamas tiña máis obxectivos. Bases militares e kibbutz preto da fronteira. Unhas 1.200 persoas de 19 nacionalidades foron asasinadas, 252 secuestradas, delas 48 aínda seguen en poder de Hamas. A resposta do exército israelí non tardou. 2 anos despois, Gaza está completamente arrasada. Segundo fontes do Ministerio de Saúde de Gaza, os mortos superan os 68.000. Os anuncios da última semana e o comezo da negociación en Exipto abren, 2 anos despois, unha porta á esperanza de paz. Nun momento clave para o diálogo relixioso e a estabilidade en Oriente Medio, o Vaticano confirma a primeira viaxe internacional do Papa León XIV, Turquía e o Líbano. Detrás da elección das datas e os lugares hai un forte contido ecuménico e político, Javier. Sí, o Papa visitará Turquía e Líbano desde o 27 de novembro até o 2 de decembro. En Turquía celebrará o 1700 aniversario do Concilio de Nicea. Será unha ocasión para mellorar as relacións co mundo ortodoxo, pero tamén será unha ocasión diplomática porque visitará un dos países máis importantes desde o punto de vista xeopolítico na rexión, un país onde ademais tiveron lugar esas negociacións de paz que non deron froito entre Ucraína e Rusia. A segunda etapa será Líbano, un país con fortes problemas políticos, sociais, económicos, pero tamén un país que ten a fronteira con Israel, polo que esperase que desde ali o Papa envíe unha forte mensaxe pola paz na rexión. Os reis de España viaxaron hoxe a Bruxelas para participar na inauguración do Festival Europalia, que este ano dedica a programación a España. Unha visita institucional e cultural na que don Filipe e dona Leticia permaneceron menos de 24 horas na capital comunitaria, María. Sí, esta mañá os monarcas foron recibidos polos seus homólogos, os reis dos belgas, no Palacio Real de Bruxelas, onde asinaron no libro de honra e tamén compartiron un xantar privado. Xa pola tarde desprazáronse ata aquí, ata o Palacio de Belas Artes, o Museo Bozar, para inaugurar oficialmente Europalia 2025, coa exposición Luz y Sombra, Goya e Realismo Español. Un festival que celebra xa a súa 30ª edición e que ofrecerá máis de 100 actividades por
por toda Bélxica ata o vindeiro mes de febreiro. Exposicións, concertos, danza, teatro e literatura coa intención de mostrar a diversidade e a forza creativa da cultura española en Europa. Estamos de novo aquí en Galicia. Atoparon o corpo sen vida do home de 80 anos que faltaba da súa casa de Espasante en Ortigueira desde a semana pasada. Foi atopado por un grupo de veciños nun sendeiro preto dunha canteira, a máis de 2 kilómetros de onde deixara aparcado o coche. Os equipos de emerxencias buscan aínda 4 persoas desaparecidas tras a derruba dun edificio en obras en Madrid. O sinistro deixou, ademais, 3 feridos, un deles de carácter grave. Aconteceu contra unha da tarde na Rúa de Hileras, preto da Praza da Ópera, en pleno centro de Madrid. Parte dos forxados dun edificio de 6 plantas que estaba en obras viñase abaixo fronte ao salón de peiteado que resenta esta muller. Pero he ido a abrir la puerta y he visto cómo caía como un volcán desde arriba hacia abajo, todo el derrumbe de tierra, ha sido un estruendo horroroso. Había unha trintena de traballadores dentro, 2 sufriron feridas leves e outro foi trasladado ao hospital cunha perna rota. Doutros 4, a arquitecta e 3 traballadores de Malí, Guinea e Ecuador, non se sabe nada. A súa busca, din as autoridades, levará tempo. Hablamos de mucho escombro, lo que se ha producido es el derrumbe de los forjados superiores y ha ido colapsando hacia abajo y por lo tanto hablamos de un nivel de escombro que es muy importante. Na busca participa a unidade canina de rescate e o equipo de drons da Policía Municipal. Ao mesmo tempo, os bombeiros traballan para apuntalar a estrutura que quedou en pé. O edificio levaba 4 meses en rehabilitación para convertelo nun hotel. Todo apunta a que o accidente ten que ver con eses traballos. Estamos ante un edificio que está en obras, completamente en obras de arriba abajo y por lo tanto pues pudiéramos pensar que tuviera algo que ver con esa obra, pero es demasiado pronto como para hacer cualquier tipo de conjetura. Os edificios anexos foron desaloxados e a rúa permanece cortada. A Inspección de Traballo xa está revisando as condicións laborais da obra. A Garda Civil detivo un veciño de Fisterra como autor do atropelo mortal da pasada noite en Cee. O conductor fuxira, Patricia. Sí, a Garda Civil detiña este mediodía un veciño de Fisterra como presunto autor dese atropelo mortal, logo de conseguir localizar o seu coche. O accidente, ese atropelo mortal, tivo lugar ás 10:30 da noite de onte, aquí xusto no límite entre Cee e Corcubión. O falecido, un home de 56 anos, veciño de Corcubión, atravesaba esta avenida de Fisterra polo paso de peóns cando o levou por diante un coche de alta gama que todo apunta a que viaxaba a gran velocidade que fuxiu do lugar do accidente. O corpo do falecido quedou tirado na estrada a uns 20 metros do lugar do impacto sen que os equipos de emerxencia puideran facer nada para salvalo. En canto o detido pasará a noite nos calabozos de Carballo e será mañá cando pase a disposición dos xulgados de Corcubión. Grazas, Patricia. E unha macrooperación permitiu comisar 11.000 toneladas de alimentos en mal estado e falsificados. Alrededor de 1.000 foron intervidas na área de Vigo. Algúns deles mesmo de indicacións xeográficas protexidas como viño ou aceite. A Xunta amplía a prealerta por escaseza de auga na costa de Pontevedra a 45 municipios. No de Baiona, a incidencia aumenta a nivel de alerta, Paula. Efectivamente, Pablo, neste concello de Baiona, abastecido polo río Verdugo, é xa en situación de prealerta dende o pasado 7 de agosto por escaseza de auga. A partir de hoxe vanse aplicar medidas equivalentes a un escenario de alerta, é dicir, pásase de recomendacións no uso da auga a xa restriccións e obrigas. Efectivamente, como indicas, Pablo, a situación de prealerta tamén se amplía a outros concellos, en concreto a costa de Pontevedra e a ría de Vigo na súa totalidade, que se suma así a prealerta xa no río Anllóns, tamén no río Grande e tamén no río Lérez, precisamente tamén en Pontevedra. Ademais, Meteo Galicia non prevé unhas próximas precipitacións en todas estas zonas, así que recoméndase facer un uso responsable da auga, polo que non se recomenda nin facer regas con auga potable, nin tampouco encher piscinas. Grazas, Paula. Como cada ano, o barrio do Ventorrillo na Coruña celebrará as súas festas do Pilar lembrando o gran Pucho Boedo. A gran voz da música galega segue moi presente no barrio. O gran Pucho Boedo inspira o mural pintado polo artista galego Brais Rodríguez, máis coñecido como Primo Rodríguez. El mesmo está a ser testemuña da admiración que desperta a súa figura entre a veciñanza.
Estos días vienen y me cuentan historias, unos lo conocían personalmente, otros solo de oídas, y está moi presente. A escasos metros do mural érguese a estatua dedicada ao cantante de Los Tamara no Ventorrillo, o barrio coruñés que o viu medrar. Quedou el solo de rapaz, e nosotros estuvemos ao lado de onde ele estuvo 17 anos. O meu marido bailaba moi ben. El, cuidadiño, sempre tenía unha canción para dedicarnos. O mural de 20 metros de altura preside agora este espazo do barrio. E se fai nunha zona onde tiña precisamente moitísimo enraizamento e onde tivo moita importancia incluso na vida social e cultural. Nas festas do barrio Pucho Boedo sempre está presente, con ofrendas florais e actos no centro cívico. As veñiñas se acordan cando iban a lavar ali os lavadoiros, que viña Puchiño, cantaba e todo iso, non? Tampouco faltarán a súa cita no Ventorrillo Los Satélites, unha das orquestras ás que puxo voz Pucho Boedo. Galicia, que bonita. Que sería das festas en Xigantes e Cabezudos, tanto para elaboralos como para restauralos, resulta fundamental o traballo dos artesáns. Hoxe en Lugo coñecemos a artesá que se encarga dos do San Froilán. Son figuras fundamentais en toda festa que se prece. Así é todo, os Xigantes e Cabezudos chegaron a estar ausentes nalgunhas das principais citas festivas do país, como ocorreu no San Froilán durante décadas. Neste caso, a súa recuperación débese ao achado por parte dunha artesá do cartón pedra, Marga Portomeñe, que lles devolveu a vida grazas ao seu traballo. Un día no Auditorio de Lugo atopei na sala de Caldeiras un montón de cabezudos e os dous xigantes. E entonces propuxenllo a cultura aquí de Lugo que si se restauraban, e así foi, restaurámonos. Igual facía 40 anos que non salían. Había xente que se acordaba, pero a maioría non sabía o que era un xigante aquí en Lugo. Integrante da Chádego Teatro e alumna de Cucas, Marga Portomeñe foi tamén responsable da restauración dos Xigantes e Cabezudos de Viveiro. Actualmente rexenta un taller en Lugo, onde recibe encargas de toda Galicia e de Asturias que atende coa axuda da súa prole. A min tamén me apetecía facer creación propia, non? E entonces collen un local da Tinería, do barrio da Tinería, que axudaba ao Concello a alugar baratos os locais para incentivar a zona. Fai un ano que estou ali e axúdame un pouco a miña filla maior. Entre as súas creacións propias figura un amplo catálogo de personaxes como as maruxiñas, os pantagrinos ou as peixeiras, as últimas feitas a grande escala. Xa é Nadal, polo menos en Pontevedra. Esta semana abriu unha tenda en que xa podemos adquirir a decoración para as festas. E sei que este año veñen con forza o prateado e as mamás Noel. Levan a última boneca de inverno e xa quedan poucos elfos de luxo nesta tenda de Pontevedra. Se queremos gozar das últimas tendenzas de decoración de Nadal, hai que darse presa. Cada vez a xente, gustalle disfrutalo con máis tempo. E ao mesmo tempo tamén pensando en outro tipo de negocios, hoteles, escaparatistas, decoradores que o queren ver antes. Outros van mercando aos poucos algúns caprichos. Sí, comprei unhas veliñas, uns soportes para poñer as veliñas que non ocupan moito, son dorados, e comprei 3 para poñer as veliñas. A ser o primeiro ano para un árbol de Marta. El año pasado, al pasar por ahí, vi en el escaparate un árbol precioso y estoy encantado. Y este año he pasado por aquí y me encontré con una figura preciosa que sí se las puedo enseñar, si me gusta. Sí, la verdad que me encantó, porque es... Ana viuse na obriga de montar esta tenda efémera para poder liberar a súa florería de barro de cara á festividade de Xantos. Xa o fixo o ano pasado con grande éxito de público. Os prateados, os elfos e os crebanoces son os supervendas deste ano. Galicia está máis cerca de ter o seu primeiro centro de artes dixitais. Abrirá na Cidade da Cultura, dándolle vida a un espazo en desuso, o dos aparcadoiros subterráneos do Teatro da Música, edificio que non chegou a completarse. O conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, José López Campos, indicou que as obras están xa rematadas a un 85% e garantiu que finalizarán a finais de ano. A Xunta prevé que o Centro de Artes Dixitais estea operativo na segunda metade de 2026.
O Museo Reina Sofía inaugurou a maior retrospectiva que se fixo ata agora de Maruja Mallo. Trátase dunha ampliación da exposición da Fundación Botín e inclúe alrededor de 200 pezas entre cadros, debuxos, estudos e notas da artista galega. Durante a inauguración, o director do Reina Sofía, Manuel Segade, destacou que Maruja Mallo dotou de imaxinario visual a xeración do 27. París, 7 de outubro de 1887, comeza a levantarse a Torre Eiffel como principal atracción da Exposición Universal que se celebraría 2 anos despois. Rematouse nun tempo récord de 2 anos, 2 meses e 5 días. En malia esa rapidez e que as imaxes dos obreiros meten medo, ninguén faleceu durante as obras. Iso sí, houbo fortísimas críticas que dicían que o aspecto industrial da torre nada tiña que ver ca beleza de París. Estivo a piques de ser demolida, pero Eiffel propuxo aproveitala como estación de radio militar e salvou o que acabaría sendo un símbolo da cidade. Foi a construcción máis alta do mundo durante 40 anos e testemunha do paso da historia. Vexan que imaxes durante a invasión nazi e a posterior liberación por parte das tropas aliadas. Nada menos que a Torre Eiffel. Teñan unha feliz noite. Ata mañá.